Bueno, nos tenemos polo parte médico, non? Jimmy e Sergio son baixa segura. Estamos pendientes de Saro e de Soto. Soto levou un golpe, bueno, o típico bocadillo onte no adestramento e hoxe xa non pudo adestrar. Bueno, as previsións son positivas de que vai chegar o domingo, pero vamos a esperar o adestramento de mañana a ver como está. E Saro que, bueno, o golpe que levou outro día nunha disputa de balón antes de terminar a primeira parte, que quedou ali un pouco sobre a cadera, pois lle deu uns problemiñas e a ver mañán como está. Bueno, somos seguro de baixas Jimmy e Sergio, e a partir de aí pois os outros dous están aí en dudas. Bueno, toca ir ás Pontes, imagino que a intención de trasladar un pouco a dinámica da casa, trasladar tamén fora, non? O equipo que quere estar arriba ten que ser capaz tamén de dominar fora, non? Sí, está claro. Volvemos a ter outro desplazamento a un campo de erva natural, unhas condicións pois parecidas ás que temos nos cada 15 días na casa, ainda que, bueno, evidentemente non é San Lázaro. Unha das dúbidas que temos ou unha das cousas que bueno, levamos un pouco previstas de cara ao partido e o estado do terreo de xogo despois desta semana pasada de tantas chuvias que a ver como está, ainda que suele estar bastante ben. E despois, pois, bueno, un desplazamento fora contra un rival que é recén ascendido, que bueno, que non teñen, como falamos sempre, que teñen moi pouco que perder e moito que gañar, e que ademais, pois, bueno, nos consideramos que é un equipo moi a ter en conta porque ten moi bons xogadores e o ano pasado pois prácticamente ascenderon en decembro, non? Evidentemente adaptarse á categoría leva o seu tempo, pero é un equipo que fai moitas cousas ben, que lle gusta tratar ben o balón, e despois ten xente de medio campo para diante como Fidi, como Rubén Pardo, como Carlitos, que bueno, que son xogadores de moita calidade, que xa xogaron en categoría superior e que non a poñen a cousa moi difícil. Non sei, precisamente polo que dices, polos xogadores que tens, te sorprende un poquinho por aí abaixo. Sí, pero é o que che dicía, é o peaxe de chegar a unha categoría nova, o que, sobre todo, pois chama atención a posición na que están, pero tamén se a xente os ve xogar, pois ven que fan un fútbol moi atractivo, un fútbol de toque, un fútbol de non dar ningún pelotazo, de xogar sempre en corto, o cal é moi difícil de facer. Xa o ano pasado no preferente o fixeron, lles deu un moi bon resultado, e teñen xogadores para iso, polo tanto, pois, bueno, hai que ir cas pilas ben cargadas e ca conciencia de que vai ser un partido moi duro, moi difícil, e así o levamos traballando toda a semana. Bueno, é un poquinho un colista atípico, porque se ves o número de goles é o cuarto máximo goleador da categoría. Está claro que o que os prexudica un poquinho é o recibir tamén tantos goles. Un poquinho a clave tamén para vos, que as ocasións que xerades, se sodes capaces de axutar un pouco en defensa, tedes moito gañar. Sí, claro, bueno, pois mira, un dato que reflexa perfectamente o tipo de rival que vamos a ter enfrente o domingo, un equipo que, xa che digo, por esa maneira de xogar, por esos xogadores que teñen en último tercio de campo con calidade e con velocidade, pois son capaces de marcar moitos goles, pero claro, despois teñen que ajustar no que é na parcela da retaguardia, non? Na defensa. No momento en que cheguen a ter ese equilibrio, pois seguramente teñan mellores resultados. Temos claro iso, temos claro que nós temos que ir como sempre a polos 3 puntos, a facer o noso xogo, e a partir de aí, pois, nada, simplemente pois desexar, esperar, estar máis atinados de cara a portería que nos últimos partidos, sobre todo fora da casa. Bueno, xa a última, esta semana empezamos a entrenar con vos primo, e obviamente, pois, mentre non sexa oficial, a niña tampouco transfer non pode xogar, pero físicamente como ves? Desde que teño o transfer xa está para xogar ou necesita unha pretemporada, digamos? Bueno, veremos a ver canto tarda eso, pero as previsións, ou nós polo menos a idea que temos é de que ata ben entrar segunda semana de noviembre, pois que non
poda oficialmente por papeles poder xogar un minuto co equipo, e a partir de aí pois veremos como chega esa semana. Nós vémoslo ben, vemos que xa sabíamos que o tipo de futbolista que é, e bueno, esta semana pois vendo a entrenar, pois sigue sendo o primo da última temporada que estuvo aquí con nós, e creo que se vai adaptar moi rápido porque, bueno, é certo que o equipo do ano que estuvo era agora, un ano e medio máis de traballo, un ano e medio máis de evolución dentro da idea de xogo, pero que esta semana o vimos moi ben adaptado, que seguro que para aquela pois está ao 100%. Vale. Bueno,